cal é o motivo para salir á rúa este 1º de maio, non? Para a CIGA, que foi o que cambiou, que elementos novos hai sobre a mesa desde as anteriores convocatorias de ano? Bueno, nós o lema de contraimperialismo, paz e soberanía na Galiza, traballo digno de dereitos, é unha síntese de reivindicacións que nós entendemos son moi necesarias sacar á rúa o 1º de maio dunha forma especialmente mobilizadora, dai que convoquemos 20 mobilizacións, que é o maior número de mobilizacións que temos convocado en 1º de maio, e facémolo porque queremos que se enchan as rúas, que se enchan de igual maneira todos os días de conflictividade os centros de traballo, tendo en conta que temos un futuro por diante moi marcado por todas unhas consecuencias que estamos vendo na clase traballadora galega e no propio país cada vez máis perigosas e amenazadoras para manter dereitos básicos como é o de vivir e traballar dignamente no noso país, como para poder acceder a uns bens básicos de alimentación ou de vivenda, pero tamén non só dos galegos de nacimento, sino tamén dos galegos e galegas que, sendo migrantes, escollen o noso país para facer un proxecto de vida. Ben, a guerra para nós é neste momento o elemento fundamental no que o imperialismo e o capitalismo neoliberal está querendo utilizar como elemento para seguir acumulando tasa de ganancia nun momento internacional no que os Estados Unidos, ante a incapacidade de manter unha hexemonía do seu sistema político, económico e social, está utilizando a guerra e a OTAN como instrumentos para seguir impoñendo a súa hexemonía e un sistema de explotación de povos, de nacións, na depredación dos seus recursos e seguir mantendo unha explotación de clase. Se iso o traemos a Galiza, desde logo estamos falando de que cando nos berramos contra o imperialismo, pola paz e pola soberanía, estamos facendo un berro que quere desde as rúas de Galiza nestas 20 mobilizacións facer un berro unitario precisamente do que queremos para os povos do mundo, pero do que queremos para o povo galego, que é a soberanía e a autodeterminación como marcos imprescindibles para poder avanzar socialmente na emancipación e en gañar en dereitos. Ben, eses son os elementos fundamentais. Estamos, ademais, mentres aínda atravesamos as consecuencias da carestía de vida derivada da crise de Ucrania, de altos prezos onde a especulación dos mercados xenerou aumento dos beneficios millonarios, sobre todo do sector enerxético e do sector da alimentación. Estamos vivindo un novo episodio con motivo da guerra de Irán e, claro, estamos falando, por eso dicimos nós que os millóns de euros que se están destinando a gasto militar confrontan co que é o avance da miseria e do empobrecimento. Se xa tiñamos unha carestía da vida que incrementara os prezos enormemente como resultado do que é a guerra de Ucrania, a aplicación impenitente de políticas laborais como que é a reforma laboral que este goberno aprobou e que aprobou mantendo a reforma laboral que no 2012 tamén impuxera o goberno de Raxoi e que está provocando, bueno, pois que haxa ese empobrecimento xeralizado, contratación a tempo parcial, contratación fixa discontinua, eventualidade, temporalidade, e onde o empobrecimento agora xa se está convertindo nunha realidade de pobreza ou de estar moi perto do risco da pobreza. Un plan de choque que poñen os gobernos en marcha, tanto o galego como o español, absolutamente insuficiente e miserable, tanto nas cuantías que aportan para facer frente a esta situación das consecuencias sociais e económicas da guerra de Irán, desta guerra imperialista, que agora mesmo ataca Irán, pero que mantén de forma criminal un bloqueo sobre Cuba, que xa amenazou Groenlandia, que mantén vivo e intenso o xenocidio ao povo palestino e a impunidade coa que actúan Israel e o terrorismo sionista, mesmo agora ampliado ao Líbano, e, por lo tanto, nese contexto, nos entendemos, como digo, que o aumento do gasto militar é maior
miles de millóns de euros superior ao que é o gasto que se está dedicando para precisamente defender uns sistemas públicos básicos, sexa na sanidade, sexa o ensino ou de todo tipo de prestacións sociais. No que levamos de ano 2026, o goberno español ten incrementado máis o gasto militar, só no que levamos de 2026 máis o gasto militar, que os 5.000 millóns de euros que presentaron dentro dese plan de choque o pasado 20 de marzo, que desde logo non está sendo capaz de facer frente a esta carestía da vida. Nos plantexamos de novo un plan de choque, ou a necesidade dun plan de choque que garanta o salario mínimo interprofesional nos 1.374,74 euros, que así cumprimos a Carta Social Europea, o 60% do salario medio que o Estado español non está cumprindo, polo que a CIGA ten reclamado ante o Comité Europeo de Dereitos Sociais unha reclamación colectiva para que se cumpra a Carta Social Europea. Falamos de un abaratamento do transporte de persoas, tanto por estrada como por camiños de ferro, nunha gratuidade para cercanías e nunha reducción de máis de 50% en longa distancia. Estamos falando de garantir a intervención do mercado da vivenda, poñendo a disposición as vivendas da Sareb, pero tamén con un plan integral, completo, donde priorice toda unha serie de investimento público destinado a que as persoas podan ter un teito no que vivir dignamente e con un deseño de construcción de vivenda social e de posta a disposición de moita da vivenda que existe. Estamos falando tamén, por outro lado, de un momento como o actual, onde a enerxía e o elemento da enerxía vinculado coa depredación dos recursos se coloca como elemento fundamental desta guerra. Nos tamén queremos dar un peto na mesa en que en Galiza a enerxía hai que poñela ao servizo do povo. Non pode ser que Galiza sigamos sendo expoliados dos nosos recursos, sexan os recursos das renováveis no eólico, sexa no novo deseño que hai para que Galiza sexa de novo unha zona de almacenamento enerxético a través de centrales hidráulicas de bombeo e de todo o que é a hidráulica, que sigue provocando un expolio dos nosos recursos, un enorme dano social e ambiental, facendo avanzar a desertización industrial e a destrucción de moitos sectores económicos e productivos, pero seguimos tendo a luz e o acceso á electricidade máis cara, sigue habendo pobreza enerxética e sigue habendo emigración e sigue habendo desindustrialización onde non podemos tirar proveito dos nosos recursos. Pois ben, todo isto de alguma forma, sumado a que nós entendemos que ten que haber tamén unha intervención pública no sector da alimentación. Non pode ser, e o estamos vivindo agora mesmo, non? A impunidade coa que actúa a mafia das empresas e das industrias lácteas nun sector punteiro como o galego, de produción de leite, onde están arruinando de igual maneira que hai unha ruína importante no sector pesqueiro e marisqueiro, e onde a indolencia na acción dos gobernos é a evidencia. Todo isto, cando falamos de paz, soberanía, cando falamos contra o imperialismo, cando falamos de traballo digno, cando falamos de dereitos, falamos precisamente de salirmos á rúa, son tempos de loita, son tempos de movilización, e necesitamos, desde logo, que facer valer ante os gobernos un cambio profundo de políticas que vayan nesta dirección, pero tamén ante unha patronal. Nós estamos nun contexto no que este 1 de maio tamén queremos que sirva para darlle un empurrón ao que é unha negociación colectiva onde temos que garantir que este apropiamento injusto cada vez maior por parte da patronal de toda esta situación teña un freo. A folga do metal na provincia de Pontevedra que temos para o próximo 7 de maio, a folga que temos o próximo 27 de abril no sector de arte, no que é o comercio, na defensa de un marco galego de relacións laborais no sector do comercio que garanta ante a imposición de un convenio estatal condicións piores e máis inxustas e ainda por riba non nos permita poder negociar unha mellora desas condicións. Estamos falando da folga da sanidade, estamos falando do calendario de folgas que durante este tempo estivemos tendo na sanidade, estamos falando da folga que temos o próximo 28 de abril en defensa do ensino público, estamos falando das mobilizacións que o día 29 iniciamos na provincia da Coruña e que van a acabar tamén en folga no mes de maio no sector do metal da provincia da Coruña. É dicir, estamos falando
da necesidade de asumir que son tempos de loita e de mobilización e que, por lo tanto, a clase traballadora galega hoxe temos unhas ameazas e unha realidade en riba derivada dunha guerra e derivada tamén dun militarismo e dunha injustiza nas políticas. Nós tamén queremos aproveitar, e xa remato, este chamado que facemos á paz e a soberanía, a poñer en contradición e a denunciar que non é posible que o pobo e as clases traballadoras sexamos quen paguemos a guerra e que asistamos a consignas de non a guerra por parte dun goberno español que, en cambio, fai que siga habendo un incremento moito maior en gasto militar. Se anote tamén a apoloxía do belicismo e do militarismo, con situacións tan graves como que impoñer a celebración do Día das Forzas Armadas en Galiza, polo que nós temos tamén, dentro da plataforma Galiza pola Paz, un chamado a que o 30 de maio fagamos unha resposta oportuna en Vigo ante esa realidade, ou que sexa un goberno que diga non á guerra, pero sigamos cómodamente na OTAN e non marchemos da OTAN. Por lo tanto, do noso punto de vista, este 1 de maio ten toda unha serie de razóns para salirmos á rúa máis que nunca, nun contexto, ademais, donde o fascismo, que en Galiza sempre foi unha mistura de españolización, españolismo, autoritarismo e de unha axenda neoliberal capitalista que pretende, desde logo, combinar esa expoliación dos nosos recursos, pero con unha explotación de clase importante. Por lo tanto, o 1 de maio cambia dun ano a esta parte enormemente polo feito da guerra e da situación internacional tan grave que o imperialismo está causando no noso país. Ademais, chegase cunha, por dicirlo así, entre aspas, novidade, que foi o de a batalla que parece que quere dar o goberno galego contra o que denomina o asentismo laboral, non? Que lastra a economía galega, e que intenta, aparte, ligar eso a través de unha fórmula que é o diálogo social, que dixo Rueda, non? Unha fórmula que xa dixo a CIGA que non iba a estar presente aí. Entón, a pregunta neste respecto é a valoración ou por que a CIGA non está presente nesta proposta de diálogo social de Rueda e a valoración tamén de por que agora abrir a batalla que quere abrir non só o goberno galego, non? Sino tamén que parece que un gran aparello mediático, informativo, etc., contra o que eles califican como fraude, baixas laborais, asentismo, etc. Sí, bueno, a ver, en primeiro lugar, a posición que a CIGA ten sobre o diálogo social é coñecida e, de feito, o que está pasando co asentismo e a versión mentirosa que a patronal e agora mesmo o PP e a Xunta de Galiza están difundindo confirma como diálogo social bueno, pois é ni máis ni menos que a fosa común na que enterran os nosos dereitos, como se ten demostrado ao longo da historia. Esa idea de querer co diálogo social impoñer duras políticas económicas, laborais e sociais, blanquear unha axenda neoliberal e do capital e que no caso do asentismo pretende facer exactamente o mesmo, non? Quizás me vou estender nisto porque, bueno, é un tema importante, sí. Necesitamos explicar. Outro día na roda de prensa xa tamén pedín disculpas, pero ante unha pregunta, senón caemos na simpleza coa que algúns queren estupidizar feitos que suceden e de alguna forma facilitar con eso bueno, pues, o engano, non? Entón, en Galiza nos vimos dicindo que, porque de feito a CIGA tiñamos posto en marcha unha campaña que coincide co debate do Estado da Nación galega. Nosa primeira denuncia que facemos é que absolutamente dun goberno enfermo e dun presidente enfermo que no debate do Estado da Nación sitúe o elemento do asentismo como elemento fundamental, como elemento principal dese debate do Estado da Nación. Claro, hai que ter en conta que na sociedade, que na clase traballadora galega danse unha serie de realidades obxectivas que xustifican que en Galiza sexan máis os días que estamos de baixa os traballadores e traballadoras galegas que na media do Estado. Por qué? Porque nos últimos 10 anos ten aumentado en 9,3 puntos aos sectores da clase traballadora galega que teñen máis de 55 anos. E iso liga co que son os datos de sinistralidade laboral que corroboran que máis do
60% das mortes que ten habido en accidente de traballo no último ano son de persoas maiores de 55 anos. Por lo tanto, confirma que o asentismo, ligado a un avellentamento da clase traballadora, a unha obrigatoriedade polas sucesivas reformas do sistema público de pensións a traballar ata os 67 anos, con un incremento importante dos ritmos de produción, con unha precarización importante que antes sinalábamos no mundo do traballo, significa precisamente que, haxa unha situación máis favorável, máis proclive a que haxa máis accidentes de traballo. Por outro lado, unha legislación laboral, hai 30 anos que se aprobou a Lei de Riscos Laborais a nivel do Estado, unha lei absolutamente injusta a día de hoxe, incapaz de resolver as realidades que hai no mundo do traballo, estamos vendo a diario, a prevención dos riscos laborais, esta legislación é incapaz de darlle solución, nin tampouco é unha legislación que, e así o vemos, teña incluso causado a imposición de importantes multas ou de actuacións implacables ante o incremento que de uns anos a esta parte está habendo da sinistralidade laboral por responsabilidade patronal. Entón, claro, o que non pode ser é que teñas unha legislación nese sentido que non é capaz de estar a dar resposta a unha realidade de cambio no sistema productivo, no que hoxe hai doenzas que nacen como consecuencia precisamente de novos procesos productivos, a propia transformación do tecido económico, a propia digitalización da economía, está provocando enfermedades e moitos trastornos psicosociais que a propia legislación é incapaz de facelo e que xeneran baixas e enfermedade profesional. Hai un terceiro elemento fundamental que as listas de agarda cirúrxicas e as listas de agarda en consultas externas van en aumento. A campaña de privatización do ensino da sanidade pública é coñecida, levamos anos en Galiza sendo pioneiros, sendo vanguarda no Estado na defensa da sanidade pública, de confrontando contra un modelo privatizador e de recorte, e, por lo tanto, evidencia que a incapacidade dun sistema público galego de saúde de estar á altura das circunstancias por políticas privatizadoras xenera esta cuestión. Por outro lado, temos tamén outro dato que nós non podemos obviar, que se collamos a media dos estados que conforman a Unión Europea, os 27, collamos só os 21 estados que, formando parte da Unión Europea, están baixo a disciplina do euro, calquera deses estados ten unha media na xornada laboral moi inferior a que existe no Estado español e a que existe en Galiza. Por lo tanto, traballamos máis, traballamos en piores condicións e, por lo tanto, o risco a que un accidente e unha enfermedade pode ter lugar así. En Galiza estamos 37,7 días superior a media do Estado de baixa por incapacidade temporal derivado de todas estas razóns. Por lo tanto, producimos máis e producimos en piores condicións. Nos dábamos un dato onde se ten incrementado en términos de como manexa o capital eses conceptos, que en términos de productividade aparente nominal, e no ano 2019 por hora traballada era un rendimento de 32,1 euros e no 2024 son 42,1 euros. Por tanto, é mentira o dato que están dando. Si vamos como digo, a productividade aparente nominal en euros, ten aumentado a productividade. Claro, a productividade entendida como máis precarización, menos dereitos, etc. Por lo tanto, estas son as circunstancias todas que nos levan a nos, xa o 16 de abril, dar esa primeira resposta mobilizadora e nos vamos ir á confrontación. Pero tamén denunciábamos a hipocresía, o cinismo, coa que algún anuncio feito por parte da ministra de Traballo sobre este anuncio do Partido Popular. E voume explicar. En setembro de 2024, e nos sacamos este panfleto, asinouse un novo acordo de pensións no diálogo social no Estado, Comisión UGT, a COE e o Ministerio de Seguridade Social, fora ademais asinado no Palacio da Moncloa. Nese acordo de pensións, entre outros recortes,
que agora non me a conto mencionar, pero que nós fixemos unha campaña de denuncia pública respecto dos mesmos, que significaba, ademais, a piorar a xubilación aos 61 anos, recortando o dereito a xubilación aos 61 anos, que liga directamente, claro, con prolongar a edade e pensar que unha persoa con 65 anos pode seguir traballando e non enfermar. Estábamos falando de que unha lei que non recoñece os coeficientes reductores para anticipar sin penalización a edade de xubilación, pero había outra medida estrela que é a promoción dos convenios de colaboración entre os INS e as comunidades autónomas para a xestión das doenzas e dos tratamentos musculoesqueléticos. A través de un acordo que nace no 5º Acordo Estatal de Negociación Colectiva, asinado entre o UGT, Comisións e a patronal, que nas reunións que tivemos nos co Ministerio de Seguridade Social recoñecernos que esa parte do Acordo Estatal de Negociación Colectiva iban a facer lei, que eran precisamente estes convenios por medio do cal as mutuas, que xa coñecemos que son auténticas instrumentos privados que contribúen á privatización da saúde, pero que teñense caracterizado por ser entes de abuso, obligando a persoas a traballar sin estar recuperadas, porque teñen uns cuadros de tratamento das enfermedades non médicos, sino económicos. Eles entenden que unha doenza, unha continxencia común ou profesional ten un tempo de recuperación e a partir dese tempo, se non te recuperas, eles perden diñeiro e, por lo tanto, provocan esa alta da persoa, é dicir, que temos denunciado os abusos das mutuas e que agora se queira ampliar estas competencias das mutuas. Por iso nos dixémoslle que a ministra de Traballo, si quere levar ao Constitucional ao goberno galego, nos estamos de acordo, pero antes diso, ou de camiño, que tamén na denuncia ao Tribunal Constitucional fai contra o goberno galego, que tamén faga contra o Ministerio de Seguridade Social, contra o UGT e Comisións e a patronal, porque hoxe moitas comunidades autónomas do Estado español teñen en vigor estes convenios. Son convenios polos cales doenzas musculoesqueléticas que están moi estendidas no conxunto da clase traballadora, ademais ligadas fundamentalmente a traballos moi feminizados, pero que en todo caso afecta a todo tipo de sectores de actividade, van pasar a ser, queren que sexa competencia das mutuas, que é a gran medida que anuncia aquí o Partido Popular. Por tanto, estamos baixo un momento de grande hipocresía, porque a solución, máis alá da brutalidade coa que anuncia Rueda, máis alá de que Rueda fai apoloxía da mentira contada 1000 veces, que a patronal leva insistindo, que conseguiu impoñerlle na axenda ao Partido Popular, que está moi satisfeito en defender esa bandeira, e que confirma tamén outro dato, que é cando nos denunciamos que a axenda neoliberal do goberno máis progresista da historia do Estado español avanza en cumplimento das directrices europeas, postos en mans do goberno do Partido Popular, multiplican os seus efectos devastadores. Claro, quen lle dá os ingredientes e a munición para medidas tan graves como esta son estes instrumentos. Por lo tanto, se todo o mundo está de acordo e coincide, como a nós, que o asentismo é o síntoma, non é causa, que a saúde é un dereito e enfermar non é un delito, calquera medida para combatir estes anuncios que acaba de facer o goberno da Xunta en clara demostración do seu servilismo a patronal, facendo unha reivindicación patronal que non dá imposto na negociación colectiva, pois é precisamente que se deroguen o papel das mutuas, con carácter xeral, e en particular que en Galiza, que desde o ano 2024 o impedimos, que en Galiza non se chega a suscribir ese convenio entre o Sergas, entre a Xunta de Galiza e as mutuas para darlle competencia ás mutuas e con eso, claro... Mas noutras comunidades sí que está. Sí, en Asturias, en Baleares, en Cataluña, suscrito entre as comunidades autónomas e as mutuas que operan neses territorios en virtude deste acordo asinado en setembro de 2024. Eu deixo aquí unha fotocopia, se queres, para que vexas o que dixemos, o que dixemos en decembro de 2024 que xa denunciábamos. Por lo tanto, estamos ante unha situación grave do punto de vista do ataque ás persoas enfermas, pero, por outro lado, tamén do punto de vista do que significa confundir a sociedade sobre quen está a favor e quen está en contra. Porque, ao final, estes últimos días
e eu escoitei a comparecencia do conselleiro de Emprego, no que el, e xa dixémonos desde o primeiro día, a única, independentemente de outras actuacións que poida promover a Administración galega, a central do que anuncia Rueda é a aplicación en Galiza deste acordo que en setembro de 2024 asinaron na Moncloa, PSOE, o Ministerio de Seguridade Social, Comisións UGT e a COE. Por lo tanto, nós témolo claro. Se daquela denunciamos que se quere privatizar a sanidade a través deste mecanismo, de darlle máis papelas mutuas para seguir abusando na criminalización das persoas enfermas, temos fácil cal debe ser a resposta, que é precisamente derogar esa norma e, ao mesmo tempo, derogada esa norma, combater frontalmente toda esta mentira contada 1000 veces e que queren impoñela como unha verdade, non? Este 1 de maio, falábamos antes que mudar a respecto ao 1 de maio anterior para facer así análisis que fixeches destes 12 meses. Esa pregunta temporal que pasou daquel 1 de maio a de agora tamén sirve un pouco como percha para falar a CIGA como, bueno, é a principal organización sindical, a mayoritaria en Galiza, non? Pero está presente en moitísimos frentes, quero dicir, desde o combate contra a Altri, da Alianza por un Rural Galego, cuestións da lingua galega, etc. Tamén neste sentido, un pouco por facer valoración destes 12 meses de traballo do sindicato en distintos ámbitos, non só no que é o ámbito estritamente económico, directamente económico ou de traballo, non? Como valoras toda esta actuación da CIGA? Porque houve cuestións como a de Altri, non? Donde parece que hai o debate se isto foi parado por unha decisión do goberno español, se foi a movilización social e outras cuestións relacionadas. Bueno, en primeiro lugar, nós no Congreso que hai un ano tivemos, entre outras liñas de actuación, acordamos seguir mantendo unha axenda de alianza social en Galiza para confrontar contra a imposición dun modelo económico e social injusto para Galiza, e donde un sindicato que é a primeira central sindical en Galiza, en número de afiliados e afiliadas, en número de delegados e delegadas e en combatividade, necesitamos que de alguma forma se entenda que a loita obreira, que a loita da clase traballadora ten que estenderse tamén ao conxunto da sociedade, de outros sectores sociais, de outros sectores populares, e convertir nunha alianza social, precisamente, se queremos dignificar as nosas condicións de vida. Non só na reivindicación económica, onde un sindicato ten que asentar a súa razón de ser, sendo esa a súa razón de ser, sino que temos que intentar transformar a realidade, empezando polas nosas fábricas, pero levando ao conxunto da sociedade. Nese sentido, nós entendemos que foi a Unión do Pobo Galego durante este ano na loita de Altri a que conseguiu, primeiro, mobilizar de forma parecida, incluso, se salvamos as distancias, tan extensa no conxunto do país e tan numerosa como foi a resposta a Nunca Máis. Foi unha unión do pobo galego moi transversal, que foi capaz desde a mobilización e desde a razón dos argumentos que tiñamos para mobilizarnos, que conseguimos, en primeiro lugar, facer cambiar a opinión que tiña o goberno español, a vinculación que tiñan sectores do PSOE coa promoción do proxecto de Altri, e, polo tanto, condicionar até conseguir que o primeiro goberno que aceptou a táboa reivindicativa logo dese movimento popular, desa Unión do Pobo Galego que se manifestou nas movilizacións, foi o goberno español. E, en segundo lugar, até doblarlle o brazo ao Partido Popular, que defendía de forma clara até que punto crean Impulsa, até que punto a comezos de setembro do ano pasado disolven Impulsa para borrar as probas que os vinculen. De feito, temos nos interposto unha demanda no Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Nós somos os primeiros damnificados do desmantelamento da Sala Terceira, porque o ponente designado para ditar esa sentenza foi destituído, foi cesado. Ben, temos un exemplo claro, como digo, de que foi esa movilización. En Galiza sempre houve un feito, que é, primeiro, negar o protagonismo do pobo galego cando se autoorganiza nunha forma tan exemplar como fixo con Nunca Máis.
como fixo agora na resposta a Altri. Sempre é desprazar, sempre é diluir, sempre é non recoñecer que o pobo galego ten unha capacidade propia de mobilización que non lle pide permiso a ninguén, que non ven inducida desde fora, senón que nace nun exercicio claro e auténtico de autoorganización, de autodeterminación do pobo a hora de defenderse. E, polo tanto, hai unha dialéctica do PSOE e do PP de sempre querer negar ese feito e, en todo caso, o PP lle resultaba funcional anunciaron a medida en base a unha decisión que tomou o goberno, obviando que a decisión que tomou o goberno español é como consecuencia da mobilización popular e da mobilización social que antes decía. Por lo tanto, nós nese sentido temos claro que o de Altri, e ademais estamos agora mesmo nunha continuidade na campaña, porque o de Altri e o río Ulla non deixa de ser o río de alguna forma que expresa o grado de espolio e de brutalidade coa que o Partido Popular, pero tamén os fondos de investimento queren actuar no noso país, non? Sexa a mina de Touro, sexa Altri, en definitiva, matar a ría fundamental que dá razón de ser a nosa condición de país líder mundial na produción pesqueira e marisqueira. Por lo tanto, é a necesidade de defender o territorio ligado a defender un dereito a poder vivir e traballar dignamente no noso país, nos sectores populares, frente á política dos fondos de investimento e do gran capital, non? Entón, nese sentido, nós agora mesmo estamos, claro, reivindicando non que se arquive previa desestimento, previa desestimación. Hai que lembrar que na Lei de Acompañamento dos Orzamentos da Xunta o Partido Popular este ano aprobou unha lei de simplificación administrativa que é a quinta versión do que é a barra libre para impoñer todo tipo de proxecto expoliador dos nosos recursos, non? Sin importar o dano social, económico e medioambiental que poida producir en comarcas ou en sectores económicos productivos do noso país. E, por lo tanto, nese sentido, nos seguimos na loita, pero o paso dado é extraordinario. Non ten, entendemos nós, parangón con ninguna outra loita social que se teña dado no conxunto do Estado nos últimos anos, non? Si vamos á defensa da lingua galega, o pobo galego está demostrando a través do proceso de lingua vital como é capaz de ter un protocolo, de ter un plantexamento de como facer frente á emerxencia lingüística que quere impoñer o Partido Popular. Un Partido Popular e un goberno que é incapaz de poñer en riba da mesa ninguna proposta, pese a ese anuncio de consenso que fixo, consenso falso e mentiroso, era o envoltorio para seguir justificando o que está sucedendo e que, dentro dunha situación grave, hai unha parte da sociedade galega que estamos dispostos a mobilizarnos e que estamos conseguindo, e que o 17 de maio na movilización para nós será tamén unha demostración de que ese proceso de lingua vital, ese protocolo, demostra que é posible reverter a situación do galego e que, ademais, o Partido Popular e o goberno galego está absolutamente só, no sentido de que non só é un movimento popular e social que encabeza Queremos Galego e a Mesa para a Acción Lingüística, sino tamén todo un tecido social que participou nese proceso, que foi un proceso moi participativo de entidades sociais de todo tipo, de persoas a título individual e donde de alguna forma demostra, como digo, a capacidade de reacción do pobo galego. En Galiza sempre nos tocou que o que temos levantalo o pulso, confrontalo para telo, e non nos podemos nese sentido relaxar. Por eso este 1º de maio e este mes de maio é un mes de maio peculiar. Empeza co 1º de maio e vai acabar co 30 de maio en Vigo. E no medio hai moitas loitas obreiras, loitas sociais, que temos que intentar que teñan o mellor resultado en canto á mobilización e a demostración da capacidade de resposta, non? Al final, o que está en xogo é se podemos seguir tendo unha vida digna nun momento tan complexo e na Galiza e en galego, claro. Falabas antes, na primeira resposta, dúas ideas. Unha, cando facías un pouco análise deste 1º de maio, como se chegaba desde 12 meses antes, volvías a pôr sobre a mesa a cuestión da soberanía como un concepto importante a ter en conta que pode beneficiar a clase traballadora galega, non?
E ao mesmo tempo, dentro desa resposta, non digo relacionado con isto, tamén nomeabas un fenómeno que vai a maiores, que é o da poboación inmigrante, no sentido de, bueno, poboación traballadora que ven a vivir e a traballar aquí. Ten a CIGA responsabilidade, sí que ten, como dar paso á responsabilidade de intentar convencer ou explicar a esa porcentaxe de poboación de fora que ven a vivir e a traballar a Galicia da importancia para eles como traballadores que pode ser a defensa da soberanía de Galicia, non? Que pode ser un concepto que a priori, para a xente que ven de fora, a traballar aquí, pois non lle pode... Se a soberanía que nos defendemos como Central Sindical Nacionalista e de clase ten algún exemplo donde ilustralo, donde evidencialo coas cousas do comer. Calquera persoa que queira vivir dignamente en Galiza ten que entender que defender os dereitos a vivir e traballar dignamente no noso país leva a que o dereito á negociación colectiva, que o dereito a negociar os nosos convenios aquí para ter mellores condicións laborais e salariais, ten a ver directamente ca capacidade de decidir sobre eses convenios. Primeiro, que sexan convenios que se negocien aquí e non en Madrid, porque garante ao mesmo tempo un elemento democrático, que é o de poder directamente eu, como persoa traballadora, saber como, o que e quen está negociando o meu convenio, porque eu estou participando nele. Por lo tanto, na doble condición democrática de negociar aquí e non en Madrid, é máis xusto porque non me topea, estamos vendo agora. Quizáis as persoas traballadoras, se o levamos a este nivel de reflexión que estamos facendo, a defensa de poder negociar os convenios provinciais do comercio nas 4 provincias galegas ante a imposición do convenio de arte é unha ilustración do que significa defender a soberanía no mundo do traballo, que defender a posibilidade de negociar eu, de autodeterminarme, negociando o meu convenio colectivo. Que aínda por riba, autodeterminando, podendo negociar en Galiza, que as condicións económicas, sociais e salariais respondan á miña realidade e non me impoñen unha uniformidade ou un mercado único español, e ao mesmo tempo eu podo participar nel. Por lo tanto, vámoslo ver agora. Eu invito a que veña todo o mundo a folga do metal de Pontevedra o 7 de maio, que veña calquera folga, a folga que fixemos no Servicio de Axuda ao Fogar nas residencias, que hai moita poboación migrante. Por lo tanto, a soberanía ten un primeiro exercicio, que é o de se Galiza é o destino de persoas migrantes, a mellor maneira de integralas é dignificando as súas condicións de camiño que dignificamos as nosas. Xuntos na loita, xuntos nos dereitos. E, por lo tanto, tamén nesta ocasión, en todo o que ten a ver con outras loitas que temos nós. E, claro, nun país como o noso, no que os sectores populares somos os que aínda mantemos o galego como idioma para nos expresar, pois, lóxicamente, no sindicalismo nacionalista de clase, está logo o instrumento para defender os teus dereitos, se queres vivir dignamente neste país e, ao mesmo tempo, comprometerte con un territorio que é unha nación e que loita polos seus dereitos. Por lo tanto, de alguna forma, a responsabilidade que temos nós, e de feito nós no Congreso fixemos un chamado moi importante. Na folga da construción que fixemos a fin do ano pasado, en novembro do ano pasado, na folga galega da construción, que había 40 anos que non había unha folga na construción galega e paramos todo o sector da construción, hai moita poboación migrante. Coa bandeira da CIGA, coa táboa reivindicativa da CIGA e coa bandeira da patria, que sempre vai unida á bandeira da CIGA, expresa de alguna forma o que é ese compromiso a de que por ese camiño, que é o camiño da loita, é onde, e como dicimos no 1 de maio, dicímolo no propio panfleto, cando remata, o propio panfleto do 1 de maio, dicímolo, non? Está en xogo que podamos vivir e traballar dignamente na nosa terra. Todas as persoas galegas de nacemento ou de orixe migrante que veñan ao noso país a facer a súa vida. Pois entendemos que esa é a mellor maneira de integralo. Claro, se nós apostamos pola loita e a mobilización como vía para gañar en dereitos, eses mesmos instrumentos de loita que temos para con nós
tamén os temos para cos demais. Nós tamén somos un instrumento de loita e queremos serlo. De feito, a CIGA está participando e fixe un chamado ao proceso de regularización de inmigrantes. Estamos nese sentido involucrados, somos unha entidade que está participando e tramitando para que esas persoas migrantes podan regularizarse o máis axiña posible. Porque no seu día xa estivéramos participando e colaborando na recollida de asignaturas desa iniciativa legislativa popular que houve a nivel do Estado. Por lo tanto, nós nese sentido, o que nos falta é tempo de chegar e medios para vencer os medos que pode haber na poboación migrante. A mellor maneira de se integrar é, desde logo, participando na loita e na mobilización do pobo galego, porque, ao final de contas, vivir con dignidade en Galiza significa pelear polos teus dereitos. E pelear polos teus dereitos significa ter unha vontade de querer facelo e ter instrumentos. O pobo galego, a clase traballadora galega, temos un instrumento que é a CIGA, e nese sentido nos poñemos a disposición de todo o galego, de nacimento ou de destino, non? O 1º de maio tamén sempre leva unha pregunta obligada que é o papel do sindicalismo nun mercado laboral que cambiou moitísimo, cada vez máis individualizado, onde as fábricas xa non son, é un debate que leva aberto anos, non? Pero xa non son moitas veces o epicentro do mundo laboral. Entón, aí, a CIGA, como fai para organizar todos eses novos sectores ou achegarse e convencer a xente nova de cara ao sindicalismo como unha ferramenta que pode ser imprescindible para avanzar nos seus dereitos? Bueno, a ver, nós o instrumento fundamental de acción sindical e de reivindicación son os convenios colectivos. Por lo tanto, xerar dinámicas que rachen a individualización das relacións laborais para nós é fundamental, e iso é a través da negociación colectiva. Creando organización sindical que permita chegar a todas aquelas persoas que, aínda que o elemento centro de traballo este difuminado, este disolto, é certo que o elemento de explotación de clase non. E, por tanto, nese elemento de explotación de clase, sigues o fío, sigues logo as pegadas que te levan a que eso existe e, por lo tanto, bueno, de alguna forma, no intento da contratación colectiva, como digo os portugueses, da negociación colectiva, como decimos nós, está o elemento vital en ir logo, de alguna forma, tendo ese obxectivo. De que maneira facemos? Creando organización. Nós temos unha aposta, congreso tras congreso, de que a organización é vital para poder afrontar calquera loita, non? Organización e loita son dous elementos fundamentais e, polo tanto, bueno, nós o que intentamos é non sempre co éxito que nos gustaría, non sempre co resultado que desexamos, pero que é, de alguna forma, ser un instrumento útil. E a utilidade do instrumento que é o sindicato mídese en función da capacidade de coñecer o que sucede nos centros de traballo, o que sucede no mundo do traballo, organizalo e darlle resposta. Como dicimos non sempre, como o tempo que tardamos en ir á folga é o tempo que estamos perdendo en gañar dereitos. Por lo tanto, de alguna forma, nós temos a necesidade de eso, de facelo así. É certo que xa vivimos, xa temos atrás unha experiencia grande durante a pandemia, co desmantelamento de centros de traballo como os centros de chamadas, o chamado telemarketing. Tamén xa creo que demostramos o carácter nocivo que ten o traballo, que ten o teletraballo como sistema ideal que nos quixeron presentar, porque o elemento de clase agudízase, pero individualizando as relacións laborais. Por lo tanto, de alguna forma, bueno, as diferentes formas en como hoxe existe no mundo laboral a prestación do traballo sigue tendo, nunha análise dialéctica, verdad, a súa contradición. Outra cousa é que tardemos máis tempo en atopar a esas persoas traballadoras, pero é certo que a través de elementos básicos do sindicalismo, que é a organización. Nós agora mesmo temos unha experiencia vivida e unha que estamos vivindo, en dous sectores moi paradigmáticos do que é todo o que é as empresas da nova economía ou da situación económica actual. No seu día, tivemos unha experiencia exitosa que foi desmantelar as formas de explotación na industria cárnica, cos falsos autónomos, sí, con Coren como emblema fundamental, pero todos os matadeiros de Galiza. E, en segundo lugar, estamos vivindo agora con Amazon. Levamos varias xornadas de folga en Amazon no Porriño, en Vigo,
vamos camiño de novas xornadas de folga, donde aí estamos vendo precisamente a realidade de que me traian algo a casa sin mercalo nunha tenda, con todo o que significa de negativo do desmantelamento do comercio de proximidade, do que significa unha gran multinacional que arrasa calquera tecido comercial, pero tamén arrasa nos dereitos na medida en que impón unha precariedade importante. Bueno, pois chegamos. Temos un comité de empresa, será moi difícil organizalo, moita temporalidade, horarios moi imposibles, pero ao final sempre hai un centro físico, é dicir, a clase, mentre exista capitalismo, sempre hai o desexo e a intención do capital de querer explotar a clase traballadora, porque ao final no mundo o traballo da traballadora é o que xera a riqueza. E, polo tanto, facendo unha lectura inversa, quen xera a riqueza, este nun sitio ou noutro, sempre hai un fío conductor que te leva a utilidade do sindicato é saber chegar e ter a estrutura sindical que vai analizando o que está sucedendo. Nos sempre insistimos, igual maneira que fixemos no seu día. Era difícil, claro, o que pasa que todo xe sucede a unha velocidade enorme, non? Se nos botamos a vista atrás e vemos como a precariedade empezou nacendo na subcontratación, empresa principal e un primeiro ámbito de subcontratación era difícil organizar. Bueno, fomos capaces de que a solidaridade de clase, que é que os traballadores e traballadoras que están en millores condicións económicas e laborais, pero tamén en millores condicións de se defenderen, extendan todo eso aos outros e ás outras que están como son a subcontratación. Así é. Nos hoxe temos e demostramos unha capacidade de loita na Citroën en todo o que é o mundo da subcontratación. Acabamos de vivir un episodio de o ERE que quixo tirar adiante, que quixo impoñar el GKN, que é a primeira industria auxiliar da automoción, e fomos capaces de parala, facendo, claro, unha resposta sindical moi ampla, onde non só son os traballadores a principal, senón tamén das auxiliares. Quero dicir que hoxe a precariedade, tal como se expresa, ten elementos de moita individualidade. Ten as formas do teletraballo, pero sigue tendo moita aínda realidade en centros físicos de traballo, por lo tanto, bueno, nos de alguna forma, como intentamos resolver, pois tendo unha cercanía, un coñecimento do que sucede no mundo do traballo e con a intención de darlle resposta. Por rematar a última, porque senón xa temos aquí para... Bueno, joder, eu... A última é os retos que se marca o sindicato a corto ou medio prazo, non? No Congreso abordarades tamén isto, unha especie de folla de ruta, non? Para dicilo por sitios. Cales serían as 3 ou 4 ideas claves ou eixos claves sobre que a CIGA considera que debe de actuar a corto e medio prazo? Bueno, eu creo que explicando o que explico do que temos por diante o 1º de maio nos próximos meses, de alguna forma, pois xa creo que estou desvelando ou contando que son os elementos fundamentais para nós. Hai un elemento para nós organizativo de primeiro nivel que vai a ter lugar nos próximos meses, que é todo o proceso de eleccións sindicais, o período máis concentrado, onde se renovan o maior número de delegados e delegadas nos centros de traballo, e, por lo tanto, nós, de alguna forma, intentar revalidar e ampliar a nosa maioría sindical, ligada, precisamente, á loita e á mobilización, ligada á confrontación co poder, porque o poder económico nunca foi tan agresivo e non se manifesta tan agresivamente como nos últimos tempos. Bueno, temos por diante dar resposta á caída na negociación colectiva, temos por diante, bueno, toda unha xenda de negociación colectiva que levamos todo o ano preparando, que xa se leva evidenciando e que continuará de forma importante ao longo dos próximos meses. Temos unha loita que se está levando adiante no sector do ensino público, creo que é moi importante, igual que na sanidade, e, polo tanto, hai esta outra demostración, non? De como o sindicalismo é capaz de realidades tan importantes para o conxunto da sociedade sacalas dos centros de traballo. A defensa do ensino público é o que está detrás, ademais da millora das condicións puntuais, pero, ao final, estás apostando porque haxa un sistema público galego de ensino de calidade, non?
igual maneira que na atención primaria, as folgas que estamos facendo e que fixemos, e acompañadas das movilizacións de sanidade pública. Bueno, de alguna forma, a nosa defensa dos servicios públicos, a reversión da carestía da vida e do apioramento das condicións vía negociación colectiva e a alerta que estamos tendo no que é a evolución dos acontecimentos en canto ao impacto nas políticas que fan os gobernos e que está provocando ese empobrecimento porque non están dando resposta á caída ás consecuencias da guerra, non? E, desde logo, hai un elemento para nós que vimos desde hai 2 anos que empezou a fase máis brutal do xenocidio de Israel ao pobo palestino, de seguir mantendo en Galiza unha dinámica mobilizadora que poña tamén na defensa da paz, na defensa da soberanía, o elemento para dar resposta ao xenocidio e á agresividade co que o imperialismo está actuando no mundo, non? E que, sin deixar de denunciar e de responder ao xenocidio do pobo palestino, temos que ampliar a resposta coas mobilizacións, pero xa nun carácter máis participado con outras entidades sociais, no que a resposta na resposta necesaria na defensa da paz, non? Entón, de alguna forma, nos marcámonos como ese obxectivo, tempos de loita de mobilización, nas fábricas, nos centros de traballo e nas rúas, ante a patronal na negociación colectiva, ante os gobernos no cambio de políticas, e no cambio de políticas tamén está en poñer fin á guerra, en poñer fin ao militarismo, e de alguna forma entendendo que a paz e a soberanía e non a guerra, entendida sin belicismo, sin OTAN, sin gasto militar, a mellor maneira para facer frente. E de alguna forma, son o que nos próximos meses vamos ter con un carácter máis forte. E por último, claro, nós nun país como nós, e non por último menos importante, mas non ao contrario, que é o de seguir tendo unha resposta á altura das circunstancias do que é un proceso que nós estamos implicados, que nos apostamos por el, que de seguir popularizando non só que hai camiño para reverter a emerxencia lingüística de Galiza e que temos que, de alguna forma, redoblar os esforzos na loita social e no compromiso social para obrigar ao goberno a que cambie o obxectivo que ten deste enterrar ao galego. Nese sentido, son obxectivos moi importantes que teremos nos próximos meses e que de alguna forma, de unha maneira ou de outra van a estar nese 1 de maio e queremos que converxan neste 1 de maio. O máis importante é ter unha sociedade galega mobilizada, porque nós, os galegos e galegas, o pobo galego, non temos outros instrumentos de facernos valer que non sea a mobilización. Non hai institucións que respondan aos nosos intereses e, polo tanto, a autodefensa levada á loita popular. Bueno, pois grazie mille.